I'm coming to London. Oxe, si viaxamos a Palestina. Lambons de viaxe. Carlos García Verdugo. Saúdos, que tal, monciños como estades? Esto é Lambons de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega Por diante temos 54 minutos para falar de viaxes, de aventuras Nesta ocasión, nun destino no que case podemos asegurar que o 99% de todos nós, de todos vos Non vai poder ir, polo menos, durante bastante tempo, desgraciadamente Oxe imos ver como se vive, ver como se pode viaxar a Palestina Así que podedes imaginar que como vai ser o, o programa de hoxe. Imos ir con xente que estivo en varias ocasións en Palestina, en distintas, en distintas zonas de Palestina, e imos intentar transmitirvos, imos intentar contarvos o que acontece ali, como se pode entrar, e o tipo de viaxes que se fai das poucas persoas que son capaces e que están comprometidas como para eh, intentar ir ata Palestina. Imos estar en Cisjordania, imos estar en Gaza, da man de tres compañeros xornalistas, un compañeiro de cadea, Alfonso Pérez, que tal? Moi boas tardes, como estás? Hola, moi ben. Todo ben? Todo ben, si. Sí. Xa estiveches algunha, vez falando de maneira mixta entre, entre Israel, e Palestina? Si. Sí. Eh, <laughs> e, volves un, outra vez máis? Si, sí, bueno, neste caso é eh, diferente. Uh -huh. Porque Gaza é diferente o, o, o mundo entero Imos a intentar explicar un pouquinho Porque moitas ocasións a profundidade deste tema é, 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 é pouca Non hai tempo está protagonizada casi sempre por grandes titulares ou por conflitos e hai pocas veces para parar un anaquinho e contar, bueno, pues pois no teu caso, como se vive en Gaza, non? E o que vamos ver nos próximos minutos. Bueno, é eh, difícil de contar como se vive, que agora mesmo non se vive. Claro. Eu estou en contacto casi a diario con un amigo que teño ali, bueno, preocupándome por ele, a súa familia. E vai, me sigamos narrando día a día todo o que pasa, non? E a preocupación de por como están e despois xa falaremos, pero bueno, cando Steven que xa foi xa pouco despois de que gañara jamás non? as eleccións 2006-2007 xa a situación era, era terrorífica ali o sea que isto non isto non vai de un día para outro isto non ven de un día 7 de, de outubro que pasa algo grave evidentemente pero isto non, non salta así a la de repente temos aquelo está destrozado e Estou vendo aí moitísimos anos En Gaza eh, Moito máis que, que, que en Cisjordania Que tamén ten o seu claro. Pois bueno Ademais de Gaza, como diría Alfonso, estaremos en Cisjordania eh, Con dúas amigas, dúas xornalistas Que, que puideron viaxar a Talía, a ta Cisjordania Con Sofía Camaño, que tal? Sofía, como estás? Moi boas noites Que tal? Moi ben Todo ben? Todo ben eh, Con Sofía, se lembrades Estivo contándonos aquí unha das súas viaxes Na que estivo en Serbia, nun campamento de, de refugiados, de, de un montón de xente, sobre todo afgá, verdad, mm. que viaxaba eh, escapando cando pecharon o país intentando entrar en Occidente. Agora vas nos contar a experiencia en Cisordania, igual que Rosalía Macías. Que tal? Mi boas noites, como estás? Hola, que tal? eh, xornalista, xo tamén compañeira, que xa veo que en varias oportunidades a contarnos en alguna ocasión viaxes de máis compromiso social por comentarlo así, en outras ocasións máis de, de xeito lúdico vosas dúas fixestes un mestrado en conflitos armados, non? Sí. sí, E en que consiste ese mestrado? A pesar do, do, evidente que a, o, o título do, do mestrado, pero máis ou menos en que consiste que saídas se buscan cando un entra nese, en nese en mestrado? Era comunicación de movimentos sociais e conflictos armados Entón sí. había como un semestre no que nos centrábamos máis en temas de xornalismo centrado en movimentos sociais E no segundo, que era parte de conflictos armados Estudiábamos un pouco que pasaba nos principais conflictos activos ou non activos Que sí que teñen certa, certa repercusión hoxendía eh, no mundo E tamén así, pois, pues, algún, pois, pues, como facelo, non? Unha vez acabes ali Onde, onde se, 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 se máster? En a Universidade Autónoma de, de Barcelona no? E como dicía Sofía, porque realmente En conflictos como este, realmente é moi importante Como comunicar, nos medios de comunicación Tamén teñen moitísimo peso na, na historia Bueno, pois eh, Temos un panel, un panel realmente de, de grandes expertos nun tema no que hai moi pocos expertos vale Que é eh, a situación palestina Nesta ocasión, un programa de viaxes Vamos a intentar entrar en Palestina e podermos contar polo menos transmitir o que saben os nosos tres convidados de hoxe, Sofía, Rosalía e Alfonso Pérez, para falarnos de Palestina antes coñecemos un poquiño máis de xeito xeral, Dani. Pois Palestina é unha rexión de Oriente Medio que dá o mar Mediterráneo, compre diferenciala do Estado palestino, o nome semella provir dos filisteos, aínda que non está claro, a súa capital é Xerusalén Este, é a cidade máis poboada de Gaza. Son menos de 5 millóns de habitantes e a superficie ven a ser como a metade de Pontevedra, máis ou menos. A área de Gaza é das máis elevadas en densidade de poboación son superada por Mónaco e por Singapur. Palestina é eh, bueno, é o berce de civilizacións e relixións, encrucillada de camiños, pero de verdade, enda que soa tópico, é terra santa de cristián, xudeus e musulmáns. Históricamente foi <coughs> perdón, foi unha rexión de conflictos religiosos e territoriais aínda que mm, se, siguen perdurando de forma moi aguda no chamado conflicto árabe-israelí. A zona que corresponde a Antigua Palestina atopaseose dividida en, en, nun área do Estado Isra, de Israel e os territorios de maioría árabe ocupados por Israel despois da guerra dos seis días en 1967. Estamos falando a Francia de Gaza a de Cisjordania e a de Israel, perdón, Jerusalén e Leste. As súas partes dispersas desta área árabe pasaron aí algúns anos a ser administradas por unha entidade autónoma que é a Autoridade de Palestina, mas Israel mantén o control das fronteiras. A Autoridade Nacional Palestina é a organización administrativa establecida para gobernar Cisjordania e a Fraixa de Gaza a raíz dos acordos de Oslo en 1993 Naciones Unidas recoñeceron o Estado de Palestina mediante votación como Estado observador non membro. Uh -huh. Famosos de orixe palestina. Veña. DJ Khaled. Anda. Eh, o sus, eh, bueno, eh, de, de, de fillo de palestinos. Eh, este home é un disc que sacou canción a canción um, Dientes con DJ Balvin e eh, Usher. Sí, es que ese eh, asignatura sonora, a identidade sonora que ten, eh, DJ Khaled. Ah, vale, ¿Eh? gracias eh, Por favor É <laughs> o <laughs> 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 único momento no que vamos ter algo de risa en todo o programa que... A supermodelo Yelena Noura Hadid coñecida como Gigi Hadid tamén en ¿Mm -hmm. Dalí A rainha Rania de Sordania E filla dun matrimonio palestino E o conhecido Yasser Arafat Político que foi a cara visible Durante moitos anos de todo este movimento Capítulo 106 de Lambóns de viaxe, un capítulo moi especial no que ir ata Palestina. Esto é Lambóns de viaxe, Radio Galega, comezamos. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. ¡No! En este capítulo 106 de Lambons de viaxe aquí na Radio Galega no estudio 5, imos falar de Palestina, imos estar con tres persoas, como sabedes, con Sofía Camaño, con Rosalía Macías e con Alfonso Pérez, que eh de algún xeito foron eh intentar entrar dun alguna maneira a a Palestina, neste caso a Cisjordania e a Gaza. Eh nos van a intentar contar pois como foi a súa experiencia en ese momento? A primeira pregunta é obrigada porque non é sin eh, Alfonso, que xa estivo en varias oportunidades en Palestina, en Cisjordania, en Gaza Eu xe ven sobre todo a contarnos sobre como se entra en Gaza Como se fai para poder entrar en Gaza? Non é, non é sinxelo, non? Bueno, non... É casi imposible entrar en Gaza En Gaza ti só podes entrar... Bueno, tedes dous pasos O de Erez, que parte israelí e o de Rafa que por Exipto pero bueno, en calquera caso están os dous controlados, o normal entrar por Eretz e a iso podes entrar eh, se estás acreditado por unha empresa de comunicación eres jornalista, etc ou se traballas para eh, en este caso eh, ONGs ou Nacións Unidas poucas máis posibilidades hai de entrar, non sei se las o intentar unha vez, pero senón é imposible non hai un control eh, absoluto, esa eu creo que das fronteiras máis vixiadas eh, do mundo, se non é a máis vixiada do mundo coa que divide as dúas Coreas. Eu estive nos dos dous lados, nun dos kibuts que foron eh, atacados, o que está máis preto da, da fronteira con, que fai fronteira con Gaza e e bueno, resulta sorprendente ver como pudo eu aínda non, non entendo como pasou o que pasou, co control a vixianza que hai nesa, nesa zona do mundo pero bueno, falando un pouco do que dís é moi difícil, tampouco lles gusta que entres, cando estivemos ali estivemos como tres días en Xerusalén ata que nos deron os, os permisos para poder entrar eh, hai moitas trabas para entrar se o mañá quero ir a ver o meu amigo a Joseín ou teño un permiso especial de alguien senón non podo entrar que isto como non sei como explicalo, no? o mundo, non? Por que non podo entrar a podo entender que despois de non me deixe sair o mellor, pois aquí non volves, vale, xa me buscarei a vida, pero por que non podo ir? Por que se me nega? Ou igual por que se me nega xa directamente entrar por por Tel Aviv. En Cisjordania eh, tamén tamén estiveches, eh, é moito máis eh, é igual de complicado, menos complicado entrar en Cisjordania. No, no, bueno, los ya saben que Cisjordania es relativamente fácil. Agora mesmo a situación tamén está complicada, pero ali o único que tens que facer é eh, unha vez cruzas, hai varios sitios para poder cruzar, principalmente entras pois, eh polo Gilo checkpoint que está en en Jerusalén, anda que hai outros, pero eso si, sí, sempre tes que cruzar os checkpoints ten que ser sempre baixo supervisión e real están os checkpoints fixos e despois están tamén os checkpoints os, os móviles que de, vas por unha estrada, eu lembro a última vez e, e non lembro canto tempo tiñamos que pasar por Hebrón pois pues igual estivemos parados ora unha hora, hora e media porque non simplemente uh -huh. había un checkpoint e había ese checkpoint E os soldados non estaban facendo nada Simplemente... Fanche esperar porque sí Exactamente e cando lles dá a gana, pois pues aparecen e abren ou registran ou non, bueno. En estes puntos de control, nestes checkpoints que dos que falas, funcionan eh, como unha fronteira con onde m, revisan todo do teu coche, por exemplo, ou do ou simplemente papeleo. Bueno, depende se si eres palestino ou se si eres turista ou no, no, no caso que lembro pidenche, bueno, si pues, sí, o pasaporte, a documentación, para os palestinos é moito máis difícil eles teñen que ter unhas, unhas tarxetas de permiso de traballo en, en Israel para poder, para poder cruzar que se forman bueno, unhas colas longuísimas a veces as dúas, tres da mañá non? Pois para eles poder acceder antes poder acceder aos traballos pero funciona como unha fronteira vas en autobús tens que baixar do autobús pasas o checkpoint e despois volves a subir o, o autobús No caso que me comentabas antes de Gaza, entendo que pasaches como xornalista, asumindo o rol de xornalista, con permiso de xornalista, non? Sí. E no caso eh, voso, eh, de Sofía e de, de Rosalía, como entrastes? No, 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 no teu caso, Sofía, como foi? Eu entrei como turista, dixen que ia facer turismo, oh. eh, eh, que deime tres meses que eu que tes de visa de turista. E eh, no teu caso? Eu sí que, bueno, ia de técnica de proxectos dunha ONG E sí que dixemos, claro, non dis todo o que vas facer Pero sí, dicindo que éramos traballadoras internacionais É dicir, no teu caso, en, en, ias cun, cun proxecto uh -huh. E eh, eh, realmente asumías o rol para o que traches No teu caso, Sofía, ias realmente só so de turismo? Non, e o... iba cunha bolsa da Universidade de Barcelona Pa facer un proxecto ali con outra compañeira pero íbamos para unha ONG, unha asociación que está nun campo de refugiados en Belén, que se chama de Heixa, e claro, non dixemos eso, dixemos que íbamos de turistas para que ter máis Curioso, isto que comentades, eh, o, o, asumido que está, claro, non dixemos eso, claro, claro. non dixemos a verdade. É que realmente, por exemplo, no caso da miña ONG, ti non pode, ti, nos entramos por Tel Aviv, Entón ti non podes dicir que vas a Ramala a construir ou a axudar a que as ONGs palestinas construan infraestructura, porque non che deixan entrar. Entón, claro, é relativamente fácil entrar para nós se non dicimos exactamente o que vas facer, porque evidentemente non, non se quere nin que se melloren esas infraestructuras, nin no caso de dos xornalistas que se conte o que pasa aí, moito máis en Gaza, como dicía o compañeiro. Pásase nervio, Sofía, cando neses, neses momentos de, da entrada, A ver, un pouco tamén polo que che contan eh, pois vas porque ao final están te registrando non? e no meu caso, pois tu que dar unha dirección dun rapaz israelí que coñecera fora e que me dixera podes dar a miña dirección para que non che poñan problemas entón sempre vas un pouco aí ca cousa de poñeranme problemas ou non ao final no aeroporto, pois supoño que tampouco é tan difícil pasar polo aeroporto pero bueno, sobre todo se si non vas de turista e, e vas facer outras cousas, pois tes que te lon conta Bueno, yo lembra, bueno, por poñerlle un ato, toque de humor, porque si non a primeira vez eu iba de turismo, realmente, pero con unha ONG Palestina que non se existe agora, Alternative Tourist Group, que era bueno, um, coñecemento da zona a nivel político e social e tamén, bueno, algún viaxe pois a ver sitios eh, de interese turístico. E eu entrei, bueno, xa me avisaran, ten cuidado, chegaba a sete da mañá uso, e dime ti di que vas eh, a Israel de turismo e que te hospedas no American Colony Hotel American Colony que non coñecía eu, bueno, pues no American Colony eu coa miña mochila entón paso dos soldados e xa me quedo completamente liberado, ¿no? O xa pasei, que fácil, non era para tanto, <laughs> pero había un segundo control. <laughs> entón, pues, poñen xa ahora, non, tamén poñen unha tarxetinha que dependendo do color, da color... A famosa pegatina pasaporte, no pasaporte, Que poñen. Sí, entón, había dous polis vestidos de uniforme, non de, de traxe normal, e eu lembro que estivera unha hora de, de interrogatorio. E, e ao final, eu decía, pero American Colony, fun a talí, claro, un dos hotéis máis, senón o máis luxoso que hai en, en, en Xerusalén, non? O sea, que vale xes calquera cousa, pero despois eles non podían entender como sendo xornalista deportivo estaba ali, nese momento creo que se celebraba o Mundial e non xes entraban a cabeza entraban todas as provocacións pero que fas aquí, que me estás contando pero crees que somos tontos que non sei que, bum, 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 bum hasta que case acabas derrumbándote nunha saída que tamén fun esa pues, o que pasa o que din elas eh? a min deixaronme completamente en pelotas. Quitar roupa, empezar unha hora vestido e co coa alarma, no, con isto que pasan, mm. pois metendo nas miñas partes nobles wow. e, e demais, hora e media, Casi perdo o avión. E como estás pois, se si fan iso con alguén que chega de Galicia, de España, xornalista, que non pasará ali dentro bueno Pois pues esta é a forma... De humor, decía, este é o ¿no? toque de humor, toque de humor o particular sentido de humor de Alfonso Pérez. <laughs> eh, veña, Alfonso, imos contar un pouco realmente a zona máis inaccesible que de, de Palestina, que obviamente Gaza. que eh, Me gustaría que, que me contases un poquinho como, como é Gaza? Que, que é o país? Eh, como é realmente a suposta saída ao mar que ten? Eh, e os condicionantes realmente que nos fagan un pouco entender como se pode chegar a vivir aí, nesa zona na que estive existir? Bueno, eh, Gaza é, o sea, é todo un, falase de Jan Junís, de, de cidade de Gaza, de Bejanún, e todo isto, pero realmente é un, é un todo porque eu lembro de ir xusto do norte hasta o cruce Rafa, e realmente non é como aquí, que ti pues, vas aquí, vas a Cacheiras, pasas un pouco e ves as diferencias que hai. Non, ali é é como todo compacto. Non a, non acaba de rematar un pouco para entrar non así así. para entrar. Entón, é, cando falan da densidade que si tiran desde lugares civis é que é que non hai non hai sitio físico para iso porque despois teñen desde que era a fronteira, non sei non lembro cantos quilómetros hacia dentro Israel completamente destrozados con casas, edificios e todo para que, bueno, pues desde aí non podan atacar ou podan facer algún tipo de túnel. Ah, como unha zona de exclusión. Unha zona de exclusión que tamén ateñen no mar, uh -huh. non? Para tampouco poden sair a Como funciona a esa pescar? zona de exclusión do no mar? Porque claro, din, que Gaza ten mar. Non lembro agora, creo non sei sé se si son 7 ou 10 millas eh, náuticas eh, e ata aí poden chegar. Como pasen de aí, pois pues está armada israelí que pode eh, de feito a, a, ataca os, os, pescadores pero se si non teñen peixe nesa zona non poden ir un poquinho máis aló para para ver se si teñen sorte non coa, coa pesca eu digo que é un sitio que poderia si ter moitas posibilidades porque ten unhas praias magníficas sí, como pues, son as praias de Gaza? Pois pues son como as es que podes atopar non coas mesmas infraestructuras lóxicamente pero ao mellor en, en Tel Aviv non? Tel Aviv un lugar onde sempre hai que ir porque hai que coller o avión, ¿no? desde ali. Pero son praias estupendas, claro, co un porcento dos servicios que poden ter as playas si, en, en Israel. Pero, bueno, a o que me chama a atención é sí, si, a densidade da, da, da poboación de como viven, e algunos como eh, como mal viven. Eh, de feito, pois, pues, hai material, sí, si, en condicións normais viven, pero, como decía o meu amigo, cando nos despedía, decía, bueno, aquí estamos como animais no zoo, que nos botan un pouquiño de de comida e e pecha. Que aproximadamente o a distancia que hai do norte de Gaza hasta o sur de Gaza ven a ser a distancia que hai entre mm, a Coruña e Padrón. Eh, en ese espaço sí. están todos esos millóns de persoas hacinados. E, e 11 de ancho. E 11 de ancho, 11 km. Cando fuches a Gaza e eh, ias por motivos xornalísticos querías contar unha historia. Sí. Eh, que historia que querías contar daquela? Bueno, había unha historia que se quería contar Pero que tivemos que improvisar despois Porque estábamos en tempo Polo feito de que estivéramos tres días En poder entrar en, en Gaza Entón o que, nos, o que intentamos foi Como éramos, bueno Dos primeiros que entraba Despois de que dañara jamás a seguir do peche Ver como estaban as, as condicións de vida eh, ali Pois intentamos chegar aos túneis Conseguimos visitar un túnel no sur como son esos túneles los famosos túneles que sempre escoitamos como titular pues, nas noticias que un poca profundidade de eh non pouco máis chegamos a a iso de que se están descubrindo túneles ou oh, Israel di que hai moitísimos túneles ti veches nun? de onde a onde pasan, como eh, son en este caso era un túnel de que estaba en Rafah, uh -huh. o sea, era un túnel que comunicaba Gaza con Egipto. Entón, a través de ese túnel que está na fronteira, en casas de ruidas entras, bueno, hai nos metimos eh utilizano por lo menos esos dos sur, non sei agora, pero daquela así, efectivamente, meten armamento por ali pero por ali entran e saen tamén persoas que queren cruzar, saír de Gaza por motivos familiares, entran comida, entra medicina, entra de todo. E por, como de normalizado está está ese tránsito entre eh, a, xente do, a xente do barrio, entráches nunha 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 sí. venda. Eso é te, te un barrio Digo, no, barrio... Bueno, no, no meu caso non, é unha zona de vive, era unha zona xa esas que falo que es de exclusión, destruída. Vale, destruída. Non hubo que ir directa, hubo que chegar a talí en, en coche con, eh, con moito co cuidado, polo feito de que te están vixiando en calquera momento, pois pues, pode haber un, un pepinazo de eh, de Israel, porque estás 24 horas que eh, eh, controlados. De feito nos levábamos, que non a pedimos, pero levábamos como unha escolta de jamás que nos fixo, uh -huh. porque semanas antes secuestraron un xornalista da, da BBC e non querían que houvese... Pero, mira, como se coñecen todos, que eu falando desta de facción, digamos, que secuestrou o xornalista, con meu colega preguntaba, oi, que pasou, que raro, non, aquí e tá... tal. Sí, pois pues isto son... Queres entrevistarlo? Vamos, bueno, con... son colegas meus, están por aquí. O sea, coñecense todos ali. Todos saben quen é cada quen, a que pertence, a que familia, en que familia está. E despois, a... Ahora falase moito do, do que é terrible que se ven nos hospitais Pero xa estivéramos no hospital Al Nasser Que se chama Que ahora estes días están falándose del Porque están empezando a levar ali a moita xente E xa era unha situación deplorable Eu veía nenos morrer na, na UCI E aos médicos chorando Pero porque xa faltaban eh, aparatos Para arranxar eh, eh, as máquinas de diálise de diálisis, simplemente. O sea, faltaba aparatos para mantemento, para as máquinas. Era mantemento, estaban todas as, lembro a imaxe, tanto todas nunha sala que non as podían reparar. So, precisaban que autorizase a entrada de israeldes e había como polo menos seis, sete bebés eh, que xa non podían non tiñan xa ninguna opción de vida foi durísimo por eso digo que a situación non é eso de agora que estamos, que tremenda, é eh, terrorífica o que está, está pasando agora pero xa de aquelas había moitísima carencia de, de, de todo insistindo esos datos que o 50% da poboación eh, son nenos son menores de edad Cando estiveches en Gaza, que coñeciches a un montón de xente cale eh, Calé o a meta de vida, o a ilusión de vida, o camiño de vida que ten que teñen as, as familias ali. O sea, hai, hai sitios en sitios son que, en que eh, a cultura que die non quero ser rico, quero rodearme de moitos familiares. Hai, hai sitio onde quero ser eh, exitoso no traballo. Hai sitio onde quero deixarlle unha gran herencia a miña familia. Cal é o motivo de, de vida que, que, que percibiches ali? Bueno, é o mesmo que percibín, seguro que las ouviron tamén en Cisjordania A mentalidade palestina é a de sobrevivir e vivir na súa zona tanto ás protección de, de protección do territorio, que Lara Lig sexa como sexa. É xente moi familiar, no? O círculo familiar é moi importante. Eh, e en en Cisjordania, eu lembro, bueno, no sur de Hebrón, un documental que fixemos dos nenos que iban ao cole pola montaña, vivían en covas, pasando polos colonos que os atacaban. Esos rapaces tiñan mellor a mellora posibilidad de irse, non fora o mellor de Palestina, pero si sí a Belén ou outros sitios, bueno, un pouco máis organizados e hai un espírito de resistencia de non, como marcheu de aquí, perdo este camiño e isto queda para, para os colonos. No caso de Gaza, ora están intentando sair para sobrevivir. Pero a idea, polo menos é o que me trasladan a mí, é sair para volver. Uh -huh. a, a ver o que queda, claro. Si algún día, e con todas as aspas posibles na palabra, se recupera a normalidade, a normalidade de que nos estás falando ti, por, por dicir algo, eh, e volve a acontecer iso no, no teu, no teu, na túa concepción cal é o ranking de cousas que máis eh, poden dificultar completar esa misión de vida de sobrevivir protexendo o terreo sobrevivir na súa casa na súa, no seu barrio, como decía eu é que non vai haber nada é que, é, é que estamos lo vendo e a mí é o que me están trasladando non queda nada están destrozando todo e a idea é que non quede nada e a idea é que cantos máis mellor que, que marchen de ali entonces me, Joséín decíame, xa saíron catro fillos meus estou coa miña muller, unha filla e os netos imos intentar sair pero eu desde logo quero, quero morrer na miña casa xa mo os primeiros días creo que falábamos disto que decía, estás saindo á rúa, estás non xa de morrer quero que me maten na miña casa entón eles van a, a volver pero realmente un non vexo futuro agora mesmo tal como está a situación para a xente de Gaza eh, O teu amigo se amase Hussein? sí. E quen é Hussein? Un xornalista E que fai? Sí. Bueno, ahora está subilado por é unha persona maior Alguén que coñecera bueno, fora a Gaza con Fito Ferreiro, compañeiro E el coñecera en Estados Unidos uns cursos que antes facíamos na CNN e tal Entón, el acolleu nos ali bueno, Unha habilidade total Tiña unha, como unha xencia onde traballaban as fillas tamén. Unha bueno, cousa da máis normal Porque a xente ten a percepción Debido a moitos medios de comunicación Lóxicamente De que ti cando vas a Gaza O que te atopa son señores barbudos Con cintos de explosivos aquí E nada máis longe da realidade Desa vez cando estivemos Que está mira como estaba mala situación Falamos do hospital E xusto ao lado de Alxifa, este hospital tan famoso agora Entramos nunha farmacia a ver como estaba Recibiunos un señor absolutamente nada que ver Con ese prototipo que imaginamos Completamente valeira a, a farmacia E te un, un, unha un, man e tremía E no? E deixo, por favor, non gravedes esa parte, pero montelle iso porque de tensión, mirade como estou, non teño nada, porque non tiña nada, tiña catro cremas, catro cousas. Volvo a insistir, estamos falando do 2006, por esas cousas, dezasete anos despois, non nos poden chamar tanto a atención. Pasa que temos miradas, a mirada moi curta. Hai algunha cousa máis que, que nos queras comentar de que necesitemos saber de, de o que ti percibiches en, en Gaza e que crees que o mellor non somos capaces de, de comprender ou o mellor a falta de, de tempo, de eso, de profundidade nos impide botarlle unha mirada con, con calma É que se me pusera entonces tampouco falaban aquí as, as compañeras. eh, Realmente é a sensación é difícil comunicar as sensacións porque eu si sí que sentín ali sensacións de, de agonía de non de, de, sí, de estar metido nun sitio e imaginabas eh, vivir alí e dices, dios mío que te levantes todos os días a tua maior aspiración sexa moverte neste cerco o documental chamábase engaiolados porque eu creo que era o que mellor describía a, a sensación e, e o, que, e o que vimos alí E cando se fala de que o cárcere máis grande o, eh, no mundo, no? Aberto, no, no mundo e todo pues, Non no son esas, esas xeracións É así E o que se está facendo ali é o que se está facendo Ten nomes moi claros E esa, esa sensación a que é difícil de transmitir E pensar que ali viven eh, non animais Que viven Joseín, que amigo meu eh, as súas fillas que as coñecín, as coñecín as súas netas que eran pequeniñas daquela, outros xornalistas que nos presentaron, médicos que estudiaron en Santiago de Compostela a, a carreira de medicina, etc, etc. Canto tempo le vas en falar con Joséín? Desde onte. Desde onte. Estaba ben? Si, sí, estaba Dice, mandaron nos vir ao sur E ahora están, nos, están ya en Junís Están nos bombardeando no sur Pois pues, é, eh, é un pouco a, a, situación que nos escribe Alfonso Pérez, que é unha das poucas persoas, diría eu, que seguramente aquí no noso país, en Galicia, foi capaz de entrar en alguna ocasión en, en Gaza. Eh, vamos a pasar agora a, a, a Cisjordania. No, no, fondo, eh, na es que nos estades vendo por Youtube, en algunhas ocasións saen partes dun vídeo, esa parte é do vídeo dun, do último documental que fixo Alfonso Pérez en, en Palestina, no que simplemente o que intentaba comentar, a historia central, fixade vos era... Eh, a través dun exemplo, intentado nos comentar tamén como, como se vive en, en certas zonas de, de Palestina e simplemente o que contaba Alfonso era casi o camiño que fan a diario uns rapaces para poder ir a, a escola non sí, sí, e a cantidad de cosas que, que lle pasan ese documental se chamase Colonos e Palomas está en Youtube, perdón, antes de pasar a este tema e eh, o de Engaiolados tamén está en Youtube se sí, pode Tamén, sí. ¿Sí? se buscan, que buscar en galego, en, ja, en Jaulados se pode ver en, en Youtube eh, o de Cisjordania contaba simplemente o, o que acabo de decir, ¿no? un exemplo tan claro como en, eh, a Odisea que se convierte en ter que ir a escola todos os días Sí, porque bueno, era unha historia moi pequena pero que facíase universal porque mostra o delirio do que é a sociedade do que é o, o Estado ou sea, uns nenos que viven en Cobas en un sitio que se chama eh, Atuani Tuba que son uh, no sur de Brón, as colinas do sur de Brón. Bueno, non sei se ven, pero son esas, viven aí en esas covas. E os nenos van ao colexo camiñando, bueno, pois pues, teñen que pasar xusto polo medio, porque senón terían que dar unha volta inmensa que é que tivemos que facernos para chegar ali, para... Eh, pasan polo medio as dúas colona, eh, colonias e recibían moitísimas agresións os nenos. Entón, o Parlamento, o primeiro caso, decide de Israel que se xa o propio exército de Israel que defenda nenos palestinos para protexerlos dos colonos israelíes que están nunha situación ilegal eh, a historia a mí me parecía claro. delirante como é todo ali e E, bueno, logramos, aparte, gravar o camiño que estaba proibido Porque ese camiño só poden pasar os colonos E os nenos cando van, a, van e volven da, eh, da escola Se si documental comentar, no, podíxelo gravar porque entrat, Fixéstelo con un iPad e con un iPhone sin sí. equipo de xornalista sí, real. Sí, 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 pues, sí, si non sería moi moi difícil. Chamaría moita atención, sí. Bueno, Alfonso vai seguir con nos eh, porque tam, vamos a ir agora ata Cisjordania, estivo tamén ali en varias oportunidades como neste último documental, pero vamos tamén a escoitar o que nos teñen que contar Rosalía e, e Sofía da parte máis de Cisjordania. Comezamos. <music> tan especial de Lambons de Viaxe Que é o capítulo número, número 106 xa eh, Facemos unha das viaxes como vos dicíamos antes aquí na Radio Galega Das máis complicadas de facer para a xente normal, a xente habitual, a xente que decide non viaxar por compromiso e non complicarse a vida dunha viaxe, porque desde logo viaxar a Palestina, que é onde estamos viaxando hoxe, é moito máis complicado do habitual, xa non digo, se viaxas a Palestina, a Gaza, como acabamos de ver no caso de Alfonso Pérez. Imos entrar agora en algunha zona de Cisjordania para ver como foi a viaxe de dúas xornalistas, como dicíamos antes, que ademais teñen un mestrado en conflitos armados, como son Sofía Camaño e Rosalía Macías, e que nos comenten exactamente ou máis ou menos como foi a, a súa experiencia se vos parece, empezamos por ti, Sofía contanos en, en que ano vias a máis ou menos Vale. Como foi a secuencia dos feitos? Que, que tiveches que facer ali? Eu fu no 2018 en setembro, pero antes fora en febreiro e ali foi cando coñecemos LILAC que é unha asociación que traballa nun campo de persoas refuxadas en Deheixa, en Belén e a raíz de aí planteamos un proxecto a Universidade de Barcelona que donde estaba eu daquela que a compañeira Sonia acabaron nos dando a bolsa e fomos a facer un proxecto que na nosa idea era un pouco difundir a realidade destas persoas deste campo de, de Geixa, que acabou materializándose nun libro que se chama Una tierra con gente eh, no que queríamos basicamente plasmar eh, como viven estas persoas do campo pero que son historias extrapolables a moita xente de Cisjordania e sobre todo eh, ver a través da, das, da vida da xente o que le va pasando desde o 48 que non é outra cousa que un xenocidio no no caso que me comentas acabamos de beber un exemplo clarísimo no caso de Alfonso que nos estaba contando eh, acabamos podendo imaginarlo moi que estamos na radio pintando casi en imaxes véndose ese camiño que comentaba Alfonso que tiñan que facer os nenos para ir á escola eh, no, no documental que comentaba el eh, tes algún exemplo parecido no no teu caso que que evidencia de bueno isto non é edo, non é doado non é doado estar aquí non é doado vivir como vive a xente neste campo en en Cisjordania Pois eh, os campos de persoas refugiadas en Palestina non son como moitas veces os vemos na tele ou así os de Grecia ou os de Serbia, non? Que, que nos imaginamos tendas de campaña, non? Porque le van ali desde o 48, entón a xente acabase construindo edificios, simplemente son como barrios, en este caso de Geixa está apartado, non está no centro de Belén e, e, a xente está moi hacinada, non? Porque ao final son espazos moi pequenos nos que hai moita xente e as familias construen para arriba, as casas están pegadas, as ruas son moi estreitas, como Pero podes contarme un poquiño como é? Para ti que é estar hacinado do que viches Como canta bueno, xente pues... pode vivir nunha nunha estancia, como Como son as construccións? A nivel así como imaxe máis gráfica que eu podo dar, que era o que me daba a xente da de ti non podes ter unha conversa privada na túa casa ca túa amiga sen que te escuita a túa veciña a un amigo meu podía coller manzans do árbol do veciño porque chegaban as ramas da, da terraza, non este nivel estou falando de, de xente así e despois sobre todo que é unha cousa que eu penso que pasa en todo Cisjordania pero en especial eh, nos campos porque é verdad que hai moita máis resistencia non de persoas que naceron refuxadas e que siguen sendo refuxadas e, e que había ataques dos soldados israelís eh, todas as semanas varias veces varias Todas semanas. as semanas, varias veces. Sí, polas noites a partir da unha da mañan era fácil escoitar e sí. sí. como percibes que chegan a normalizar? como falan sobre eses ataques? non sei se si normalizan sei que os, a súa vida diaria non entón, a min, pois cando cheguei unha das cousas que me dixeron é non encendas a luz polas noites para que non saiban que hai xente aquí, pechas ventanas porque tiran gas lacrimógeno e, e ao final tamén por parte das persoas palestinas hai unha resistencia, non como a min me parece, pois que ten que ser porque é moi difícil vivir así con constantes ataques por parte do exército israelí e que moitas veces igual non van con intención de matar outras moitas veces sí, pero acaban o facendo non igual hai un rapaz que está pola noite camiñando volvendo a súa casa ás 12 e acaba morto porque hai un ataque ao campo e, dispáranlle. disparanlle. Viviches algunha situación de, de perigo para ti no, no tempo que estiveches ali? Para min non, por ser europea pero para todas as miñas amigas palestinas sí, constantemente, todos os días. Mantes contacto con, con alguna da xente coa que estivexe xe Sí, manteño contacto con todo o mundo. Eh, falamos con elas cando pasou todo isto de gaza e obviamente o viven tamén en tensión, porque aínda que non se poidamos ver así como eh, Gaza, Cisjordania, non? Jerusalén este, incluso e eh, obviamente son cousas diferentes pa elas non deixa de ser outra cousa que o territorio palestino no seu conxunto entón obviamente tamén saben que están vivindo esa situación de ocupación e de constante presión para que marchen de E eh, que me dicían se si non nos matan e eh, a vida imposible para que marchemos e isto acabe totalmente sendo Israel para expulsarnos das nosas casas non? Podes contarme como era o día un día calquera na vida de algunha das túas amigas dali de, de, de Palestina? que te ten na túa idade, máis ou menos, perdona por preguntar, eh? Máis ou menos que Sí. Pois eu teño 28 eh pois por exemplo, teño un amigo ali que estudaba cine eh, a facultade estaba bastante cerca do campo, eh, entón, pois, polas mañans iba a clase, polas tardes viña a asociación na que estaba eu tamén traballando, e traballábamos, pois, neste caso, no meu proxecto, porque no libro que estábamos facendo xunto con eles, pois, axudábanos a traducir, axudábanos a encontrar a xente para entrevistar, e eh, despois tamén tiñan moitos proxectos eles a nivel campo, non a nivel dinamización social do campo, eh, a veces íbamos a tomar algo, polas noites, facíamos clubs de cine, unha vida que pode parecer normal, pero que non é normal porque ti non podes ir dar un paseo ao parque porque non hai parques, porque unha, unhas condicións vitais completamente asfixiantes porque ti vives en Belén e non podes ir hasta Jerusalén xa non podes entrar, non, moitas persoas de Belén non poden entrar en Jerusalén, pero que xa non podes ir a Ramala si estudiaches en Ramala e tes unha amiga en Ramala porque igual ir a Ramala en unhas condicións normais, che levaría non sei canto, é unha hora, un par de horas pero cada checkpoints que tes que atravesar e as dificultades que te impón constantemente o estado de Israel para que ti chegues dun lado a ou outro, igual estás estudando en Ramala e cinco horas si chegas. Entón é unha dificultad está constante. Está a que distancia aproximadamente? É que non o sei, a canto está. Claro, é que é difícil saber porque realmente eu teño ido a Ramala a Belén, pero leva pues, dúas horas, tres, pero sen checkpoint sería unha, eu creo. Vamos, quer decir, está, é un territorio relativamente pequeno, pero é imposible moverse. Rosalía, ti no, no proxecto no que ias axudar ali, que en que, que consistía, en que ano foi? foi en 2023 e fundou as veces e bueno, aí eran moitos proxectos, no, de cooperación internacional, de auga saneamento, con cooperativas agrícolas, cooperativas de mulleres, moitos de apoio psicosocial porque case toda a población ten ou algún trauma ou vive con ansiedade crónica, case todos os nenos non é estrés postraumático porque nunca chega a ser post, ¿no? pero viven constantemente con pesadelos, con ansiedade que impide facer a, a vida normal Como se materializa eso? Como se, que, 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 que síntomas? Que padece alguén que ten ansiedade crónica? Pues, por exemplo, nenos? e nenas xa bastante maiores fanse, bueno, mexanse na cama de noite eh, teñen, pois pues, o que dice el te, temblores da ansiedade, non poden dormir, as, as nais e os pais o mesmo, Moitos, moita xente nova que foi detida vive con ese trauma, non? Pois ansiedade, depresión, incluso suicidio. Pero que e... que pasa cando te deteñen ali? Bueno, pois imagínate, se si estás en máis do xercito ali, se si non te mata, te sorte e todo o que che poida facer, porque non hai ningún tipo. E será unha impunidade que permite que é moi difícil saber o que pasa aí, pero bueno, o polo que contan, pois torturas ou eso, amenazas, violencia, palizas, de todo, si é que saes vivo e que che detén. E son os motivos detena? dunha detención dos, dos, dos testemunhas que, coas que te falaches? Por que motivos os tiveron? Normalmente é arbitrario, que dicía Sofía, de repente estás paseando no campo de refugiados pola noite e detenen. É dicir, non, non hai ningún tipo de, de criterio para que un alguén do exército israelí detenha un palestino máis que que sexa palestino, non? Que les digan que son terroristas, pero un neno non é un terrorista. Cantos días estive chestia ali? Eu en total estiven pois, casi dous meses, máis ou menos, en Cixordania sempre. E en que cousas, que, en que cousas crees que axudaches? Bueno, é difícil mm, saber e dicir, pois hai proxectos en todo isto, non? Hai quen, quen implementa son as ONGs de ali, son persoas palestinas, enxeneiros, terapeutas, psicólogas, pero claro, por exemplo, que dicía el do, do hospital, ¿no? non, funcionan as máquinas, non é tan sinxelo como dar cartos ou dar as máquinas. Por exemplo, nos nun proxecto que tiñamos construíuse unha cooperativa para mulleres gandeiras, pero xa cando estaba ali o exército israelí entrou cun bulldozer e derribou todo, ademais de levantan tamén as estradas para que logo non poidas acceder, Então é realmente moi difícil e moi frustrante para calquera tratar de mellorar un mínimo a situación, que máis que mellorar é resistir e que non vaya a peor. Pero, porque, decir Xordania, ademais, bueno, que, que a xente busque mapas, non? Mapas da ocho a veces son como illas, realmente, o que controla per se a autoridade palestina, que de facto, ademais, iso está controlado por Israel, pero aínda así, eso é moi, moi pouco, non? Son como illas, como puntos, todo demais, é zona B, zona C, que Israel ten, se non outro xa ten impunidade, aí entra directamente con buldoces a arrasar todo, entón, que vas facer, no? pois para min o que máis sentido ten quizáis é o apoio psicosocial, tratar de que esa xente poida, bueno, pues pois ter atención psicolóxica, pero todo o que son infraestructuras é realmente complicado. Eh, fans, facíamos, por exemplo, tubería, redes de auga, porque hai auga, pero a rede está controlada por Israel. Entón, é, todo, todos os medios de vida están controlados por Israel. Ti estivaxes en varios proxectos de, de cooperación, en contextos moi moi distintos, eh, Crees que unha das cousas que varía con respecto a outros proxectos é, é a esperanza que ten a xente? É que realmente esperanza, claro, esperanza é o último que se perde, pero é moi difícil é iso. Dende o 48 hai xeracións enteiras que son, viviron isto. Entón non loitan por algo diferente, pero realmente é aí onde ven tamén a resistencia armada, etc que, que saídas ves a que unha constante violación do dereito internacional e unha constante mirar para outro lado de absolutamente todo o mundo non? non sei se esperanza, bueno, habría que preguntarles a eles El, no, no, no caso de Teo de Sofía que fuches entendite en dúas ocasións ¿no? Mm. eh, a primeira vez que marchaches de ali antes de volver a segunda cal, cal é a sensación? apeteceche volver? ou, ou tes eh, certa, certo medo, certa presión a poder sufrir, porque xa sabes todo como, como vai estar a situación. A ver, eu teña moitas ganas de volver porque teña moitas ganas de facer o proxecto este que estaba realizando, sobre todo coa entidade coa que estaba realizando, porque realmente fui per, foron persoas das que eu aprendi moitísimo, non? Porque temos un pouco tamén ás veces esta visión de eh, imos nos ensinarlles non é o revés neste caso. E, e en moitos outros, non? Cando falamos de, de cooperación ou de visitar países do sur global acabas aprendendo ti, acabanche ensinando eles, acabas decolonizando a túa mirada e, e ao final realmente eu agora porque supoño que non se pode pero animo a todo mundo a que viaxe a Palestina porque eu creo que unha vez estás ali e o ves ves ese muro, ves o que está pasando ali e cando realmente entendes o que está acontecendo que apartheid é apartheid e xenocidio e estamos lo permitindo en 2023 Alfonso, ti que, que estiveches tamén en Cisordania cales son as principais diferencias porque moitas ocasións coiteite fora de de micro e tal que que a, a pesar de que Palestina é Palestina, que non ten nada que ver Gaza con con Cisjordania. Bueno, primeiro está eh, a ocupación. O sea, nese sentido Gaza si, sí, eh, marcharon os colonos, votaron mas ben en 2005 eh, pecharon. Eso foi que pecharon uh -huh. e lanzaron a chave ao mar e daí a situación de antes eh, a situación en Cisjordania é eh, un pouco, bueno, que estaban contando elas eh, e eh, dos bloques, o A, o B, o C que realmente xa prácticamente eso morreu que, ¿no? que significa iso, bloque a, a, B, C? eso partiu dos acordos de Oslo, do seu día donde A, hai un control militar e administrativo de, de, de Palestina da Autoridade Nacional Si non lembro mal, B, hai un control administrativo palestino da autoridade pero militar e no C, que onde era reportaxe esta onde estaban pasando onde estaban estos nenos que controla absoluto de, de Israel nese caso e en ese caso na zona sur incluso na zona de exclusión militar na, na, propia Cisjordania entón ti ves o mapa que se refería de la que son 300 puntiños de, de colonias é. ¿no? son como parroquias sí, Bueno, eh? sí, son parroquias, pero que teñen as súas propias estradas, estradas estupendas controladas eh, por Israel teñen a súa propia seguridade e despois non nos olvidemos que viven que viven nas colonias sobre todo nas zonas de Hebrón son os colonos moi radicais e moi perigosos en calquera lugar incluso ata en Israel alguna organización deles está considerada como eh, como terrorista o que dicía ela, eh, eu animo a xente home, apetece máis ir a, o mellor a México ou Italia de vacacións pero a parte da riqueza que hai ali cultural e animo a, a participar con asociacións ou ONGs hai unha ONG, porque tamén me gustaría antes de marchar, e aínda que é pequena pero hai unha parte da sociedade israelí que está en contra de todo isto non? e hai unha asociación que eu fumo moitas veces con eles e coñezos ben que é Breaking the Silence, sí. que son os soldados cos que podes facer unha excursión eh, ata Hebrón e ver con eles e eles explícanse perfectamente as súas experiencias eso con esas experiencias pero son soldados israelíes sí, ex soldados aquí. bueno, unha vez que fan o servicio militar quedas na, na, na reserva, reserva. E eh, en, y, y con eles faz unha, unha excursión A zona de Hebrón Porque é o caso máis eh, chamativo Porque ali en Kiriatarba, Hebrón eh, Onde foi a primeira colonia non? en Cisjordania pero claro, as colonias non pensemos que son cousas so pequenas que tamén son despois hai colonias como Malea Dumín que son unha cidade de 30.000 eh, Marsoas, non? estes chegan Si, os colonos chegan ou ven Quitan ya casas palestinos Que están facendo agora Están se aproveitando do que o foco está en graz Entran e quitan ya casa Pero así, chegan autobús e quitan Xente que ven de, dos Estados Unidos que ven dos Estados Unidos e decide facer iso. Outros colocan as caravanas que se coñecen como os outposts. E eso, a medida que pasa o tempo, van concedendo eh, legalidade ao goberno ata que quedan aí para sempre empezan a construir, a construir, a construir, a construir. Entón, é que é imposible, o sea, non existe unha unidade en Cisjordania, está absolutamente colonizada. <laughs> Últimos minutos deste Lambons de Viaxe neste capítulo especial eh, no que intentamos viaxar ata Palestina con Alfonso Pérez, con Sofía Camayo e con Rosalía Macías É casi un momento de, de chegar ás conclusións e eh, que tedes o micro para que nos comentedes unha cousinha máis Sofía, dime Pois pues eu quería decir que moito cando, cando vemos todo isto que se está pasando desde aquí, non moita xente pregunta como axudar, que facer e que poñemos o foco mediático no que está pasando agora, pero sí que hai un movimento que leva existindo moitos anos que eu hubo animo a xente a que se sume que o BDS, que o movimento de boicot, eh, desinvestimento e sanción ao so Estado israelí que basicamente pois eh, hai unha web na que podes entrar e aí explicanche un pouco como funciona, que é pois, non comprar produtos israelís, simplemente pois non apoiar eso, porque ao final consumindo produtos israelís estás apoiando en certa maneira a ocupación, non? Que perxudica obviamente a, a, as persoas palestinas entón quería animar a xente que se si sinten ou se si queren colaborar co que está acontecendo ali por unha parte informarse e pola outra sumarse ao BDS. Bueno, pois eh é case eso. Con tempo de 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 concluir Alfonso, te, o teu seguinte documental será en Palestina? Ah, bueno, no, si ainda teño aí un que está que foi no Líbano. Onde, ah, está, se está no forno ainda, claro sí, sí. Onde hai un campo de refugiados moi grande Xatila, onde se o a matanza Bueno, e ese campo sí que é tremendo E despois xa se verá o A miña intención é pois Ir poder ver o meu amigo Xa o sea, quedamos, xa me convidou e... O galla que podes ver a Joseín pero e mía, que... O galla sí. que estea ben que estea ben E a xente que viaxe, sobre todo Entendo que dá medo, pero Xerusalén mm. é unha cidade... Puh, o síndrome de Stendhal, sí. eu creo que, bueno, no meu caso seguro, creo que non de todos. Mm. E aínda que hai ocupación aí demais, para mí é o centro do mundo. E despois podes viaxar a Belén, a sitios maravillosos, Jericó, se si queres moverte só coa causa Palestina, podes estar na zona este, no teis Eh, tamén estupendos, comer comida árabe maravillosa e disfrutar pois do espectáculo que é aquela zona do espectáculo bo, despois, pois pues, claro, está... hai o okay. que hai Bueno, pues Alfonso, eh, moitísimas gracias como a sempre Sabedes que Alfonso Pérez é eh, xornalista xo na maior parte da súa vida de deportes Pero que durante un moi bo, moito tempo estivo especializado en conflitos armados En zonas de guerra, que tamén estivo especializado en eventos tremendamente importantes a nivel eh, político E que no seu tempo libre, cando pode, pues marcha, colle unha cámara, un iPad, un iPhone E intenta contar historias por aí Que saia pronto ese docudeo do Líbano os que os que queirades ver a sú, o seu traballo no tempo libre está en Youtube, aí tedes engaiolados e tedes tamén colonos e palomas e alguna cosinha máis ou non? Esos son os dous, no, que, son tes, os sí. dous, os dous que tes por ali, vale? E a, a, Sofía Camaño e a Rosalía Macías, xornalistas as dúas que xa viñeron por aquí en alguna ocasión pois mil gracias por vir unha vez máis que estáis a vosa casa, que espero que volvades moito e que simplemente espero que teñades o espacio radiofónico que, que merecedes en algún momento, porque tedes un talentazo brutal. Así que, se si en algún momento chega unha oportunidade, pois pues, que nos teredes como íntes seguro. Que se moitísima sorte para, para, para os vosos proxectos e eh, para Nada. todo. Un placer. Igualmente. Pero hai de seguir vindo por aquí, non? Claro, por, su, por supuesto, sí. cada viaxe aquí. Fenomenal. <laughs> Dani, moitísimas gracias hoxe. Bueno, te... Quedamos sin, la, sin trebelladas, pero miraremos sí, o próximo día unha sí. sí. chula, non? Perfecto. Sí, sí. Pois pues a todos vos, Lamonciños, mil gracias por estardes aí nesta edición tan especial de, de Lambons de Viaxe Con esta viaxe a Palestina no capítulo 106 A semana que ven volvemos co capítulo 107 Cun cambio totalmente radical Volveremos a ir aos Estados Unidos con o noso compañero Jorge Coñago Ata aquí este Lambons de Viaxe Vémonos, e escoitámonos a próxima semana aquí na Radio Galega Adeus